Novo chamamento á calma da Xunta de Galicia sobre o estado do encoro de Abaxe en Caldas de Reis. Desta volta foi o director de Augas de Galicia quen asegurou que a auga está libre da toxina microcistina, a pesares da presenza de algas. Dende un chamamento á tranquilidade á poboación. Nunca estuvo comprometida, non, a calidade da auga que poidan disfrutar. Iso é moi importante que o saiban que, bueno, pois este tipo de procesos naturais, como é a proliferación deste tipo de bacteria, que, bueno, pois é recurrente cada verán, cando se dá unha serie de circunstancias, pois, bueno, alleas ás administracións. Onte a delegación da Xunta en Pontevedra colleu o reclamado encontro entre Augas de Galicia e membros da Corporación de Caldas, encabezados polo seu alcalde. Segundo o director do ente autonómico, os controis son moi rigorosos para evitar problemas. Nunca chegou a detectarse, a desenvolverse toxina, que ese sí sería un problema, pero aínda así, pois, bueno, todas as potabilizadoras das poboacións augas abaixo pois están preparadas para poder tamén tratar non só a bacteria, sino no hipotético caso de que tamén se detectara pois toxina. Menos optimista é o alcalde coa situación do Umia. Juan Manuel Rei insistiu en que o Concello é o único que está a facer esforzos para garantir a potabilidade da auga e reclamou a axuda da Xunta para saneala. Tamén reclamou unha actuación integral que recupere o río. A potabilidade está garantida, pero está garantida gastando moitísimos máis cartos dos que correspondería ao Concello. E ano tras ano estamos atendendo tanto desde os reactivos como desde a parte enerxética como do man de obra e, sobre todo, co feito de ter de pasar pola depuración polo carbono activo en 2 veces a auga, que se ralentiza moito o proceso, supón un encarecemento grande. É verdade que a potabilidade está garantida polos esforzos que fai casi en exclusivo ao Concello. Esa é unha reivindicación que se ten que quedar clara. Dende Augas de Galicia recordaron que o episodio deste ano está moi lonxe dos vividos noutros momentos, entre eles o rexistrado hai máis de 6 anos, cando se acadaron os niveis máis altos de presenza da alga.